A sala de exposicións de Lousame acolle ata o 19 de marzo a mostra coas 35 imaxes participantes no concurso Eu tamén traballo, onde foron entregados os premios. A alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde, e a concelleira de Igualdade, Silvia Grafojo, presidiron a inauguración da exposición e entrega de premios do certame Eu tamén traballo, organizado co gallo da conmemoración do Día Internacional da Muller e que poderá visitarse na sala de exposicións da Casa de Cultura ata o 19 de marzo. O acto celebrouse na Casa da Cultura de Lousame. Nel tomaron parte máis de medio cento de persoas. A alcaldesa de Lousame salientou que esta exposición das 35 imaxes participantes no concurso Eu tamén traballo é unha homenaxe ás mulleres que traballan en distintos ámbitos e ás que nos precederon, agardando que fagan reflexionar sobre o moito que se avanzou e o que aínda queda por facer. Neste sentido, a alcaldesa de Lousame agradeceu a presenza no acto de homes e nenos, pois afirmou que hai que estar todos unidos, pero tamén necesitan os homes, non como inimigos, senón como socios da nosa viaxe, afirmou. Villaverde Pais fixo un chamamento á corresponsabilidade na casa. Non hai tarefas dun ou doutro sexo, hai tarefas que se reparten, afirmou. A mí me gustaría que para o ano que ven, cando estiveramos aquí, xa non se falase de fenda salarial, que xa non se falase dun maior número de paro feminino, que xa non se falase de tantas mulleres que están sobrecargadas con tarefas porque non teñen corresponsabilidade na súa casa. Moitas xa temos que agradecer que iso non nos sucede, que non nos axudan, sino que comparten, cada un ten o seu papel, un papel que hai que acordar, non hai que impoñer. Unha familia, libremente, hai que decidir o que fai cada quen, da igual que sexa home e que sexa muller, para que todos podamos desenrolarnos no papel, na carreira, na profesión, no noso oficio, no que nos optamos por desempeñar. Iso solamente se pode facer ca corresponsabilidade que antes aludeu no manifesto, que é que non hai tarefas de un sexo ou de outro sexo, senón hai tarefas que se reparten nunha sociedade que é o que se forma nunha familia, nunha parella, de calquer sexo ou condición. Pola súa banda, a concelleira de Igualdade, Silvia Grafojo, deu lectura a un manifesto no que asegurou que dende o Concello de Lousame se comprometen a seguir traballando a favor da igualdade entre homes e mulleres, xa que a igualdade é a base para acadar o benestar social. Pero isto só se pode facer as mulleres coa axuda dos homes. Internacional da Muller, o Concello de Lousame manifesta o seu compromiso en prol da igualdade de dereitos e oportunidades entre mulleres e homes. Pensamos que o emprego é a principal ferramenta para combater a desigualdade. É necesario sumar todo o talento que tanto os homes como as mulleres poidan achegar ao desenvolvemento económico e social do noso país. E así consideramos preciso impulsar a igualdade no acceso, permanencia e condicións no emprego, acabar coa discriminación e coa brecha salarial, avanzar cara á presenza equilibrada en todos os postos directivos e de toma de decisión, conforme aos principios de mérito e capacidade, e fomentar o emprendemento feminino. É indubidable que a plena igualdade no ámbito laboral só será posible se existe unha asunción equitativa do traballo doméstico e de coidados no ámbito do fogar. Por iso, é necesario unha clara aposta por un modelo de sociedade corresponsable no que homes e mulleres compartan de maneira equilibrada responsabilidades domésticas e familiares, no marco do necesario cambio cultural en torno aos usos do tempo. Para seguir traballando a favor da igualdade, a Grafojo anunciou a posta en marcha dunha páxina en Facebook, Lousame en Igualdade, na que se recollerá toda a información de interese en materia de igualdade, emprego ou formación. Imos facer unha páxina que é Lousame en Igualdade. E nela pois vamos a subir pois noticias relacionadas ca igualdade, pois cursos ou como poder conseguir eses obxectivos para poder acadar un traballo que queirades ou entonces iremos é unha ferramenta, é unha nova ferramenta que vamos a poñer agora en funcionamento desde o Concello e podedes acceder a ela e enterarvos de diferentes noticias que vamos a ir subindo desde a Concellería de Igualdade. O acto estivo amenizado pola soprano Esperanza Mara, veciña de Noia, pero con orixes en Fruíme, que estivo acompañado ao piano por Estefanía Cereijo.
Durante o mesmo fixose entrega dos premios do concurso Eu tamén traballo levado a cabo durante a pasada semana a través da página en Facebook do Concello, e no que tomaron parte 35 propostas, que recibiron 2.789 votos de 1.418 persoas. A gañadora do certame foi Fátima Pan Sobradelo, a armadora, que recibiu 268 votos por parte da veciñanza, polos que poderá desfrutar dunha cea para 4 persoas no restaurante Minas de San Fins. Así mesmo, Seila Sánchez recolleu en nome de Ángela Vilas o vale para unha cea para 2 persoas no mesmo restaurante, ao ser agraciada no sorteo realizado entre os 1.418 participantes no concurso.